O Señor sexa convosco. Lectura do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel intre presentáronse algúns para contarlle a Xesús o caso aquel de cando Pilato mesturara o sangue duns galileos co dos sacrificios que ofrecían. El respondeulles: coidades que eses galileos eran máis pecadores que os demais, porque acabaron así, non tal. E asegúrovos que como non vos arrepintades acabades todos igual. Sei que pensades que aqueles 18 que morreron esmagados pola torre de Siloé eran máis culpables que os outros habitantes de Xerusalén? Non tal. E asegúrovos que se non vos arrepentides todos acabaredes igual. E púxolles esta parábola. Un home tiña unha figueira plantada na súa viña. Foi ver se tiña froitos e non llos atopou. Díxolle o viñateiro: xa hai 3 anos que veño buscar froito nesta figueira e non llo atopo. Corta, para que vai cansar máis a terra? El respondeulle: Señor, deixa aínda un ano máis. Vou ver se eu lle cavo un pouco arredor e lle boto esterco, a ver se así dá froito. E, onde non, pódela cortar. Palabra do Señor. Por regla xeral, a humanidade, non sei por qué, tendemos a ser algo tacaños cos dons que recibimos do Señor. Non sexan vostedes como aquela parella, un matrimonio, el era moi tacaño, e entonces era un día que debían celebrar así un aniversario de estar así os dous en matrimonio e tal, e ela pasaron os dous co coche por diante dun restaurante moi bo, non? Entonces, como aquén así de indirecta, a ver se o invitaba o seu home, dixo: que maravilla, que ben ule aquí, este sitio, tal e tal, e tumba, non sei que. E o home non dixo nada, seguiu circulando co coche, que ben olía, tal. Bueno, se queres pasamos co coche outra vez por ali para que volvas a recordar o olor ese, non? O sea que non quería el mollarse moito na materia, non? Porque, fíxense, os que estamos aquí neste mundo, eu creo que o Señor nos concedeu como 2 posibilidades. Bueno, a primeira quizá non nos la concede el, senón que a buscamos nós. Pensar en nós mesmos, vivindo así, e claro, eso me leva a recordar este Evanxelio, non? A xente pensando, mira ti, os que morreron na torre de non sei onde, os que matou Pilato, o que lles pasou, non sei que, ahora quedamos nós, tal. Pero eso é pensar en nós. En cambio, e non molestarse. En cambio, hai outro tipo de persoas, e os cristiáns tratamos de ser esos, os que se preocupan polos demais, os que teñen un corazón blandiño e entonces son sensibles e din, caramba, pois estas persoas necesitan, estas persoas están sufrindo. Ese é o corazón do noso Señor. Ese é o corazón que durante toda a Cuaresma Él nos quere mostrar. Él é así. Entonces, se somos capaces de contaxiarnos deso, estaremos aproveitando a mensaxe da salvación. Se non, daremoslle voltas ao noso, sí, porque claro, porque non sei que, e soltaremos ben pouco para proveito dos demais e para o noso proveito. Fíxense, aquí hai unha cousa que me chama a atención na lectura de San Paulo, recordando o pobo de Israel, que son os nosos antepasados. Bebían da rocha espiritual que os guiaba, é Xesucristo. Que pasa cando a auga non circula? Auga que non has de beber, xa se xoita por aí como continúa o refrán, non? Cando bebemos da auga de Cristo, aproveitamos e sigue correndo. Cando deixamos en beber e queda estancada, chócase, como din os nosos maiores, porque non se aproveita. E nós, a auga espiritual, necesitamos que circule continuamente, que nos fai medrar a nós, e non nos quedamos pequeniños. A Cuaresma significa volver a iso, a pensar no Señor, en canto amor derramou, pensar nos demais, canto podemos tamén facer por eles como Moisés. Moisés ofrécese. Moisés di, Señor, aquí estou. Que lles digo? Como te chamas ti? Como lle respondo cando me pregunten? Entón, completa disponibilidade e aproveita un montón eses intres de intimidade co Señor. Non sei, pero o Señor non nos puxo nun balneario. Non vimos aquí de vacacións na estancia na terra. Vimos a colaborar na medida do posible.
A meta nosa non é folgar nesta vida, sentarnos aí á Bartola, non é eso, senón que axudar un pouquiño como na casa, cando na familia se reparten os encargos, ti fas isto, ti fas isto, aquelo funciona. E parece que hasta nos sentimos mellor participando e colaborando. Cando cada un pensa en si mesmo e aquelo non se xunta nin as forzas para tirar na mesma dirección do carro, aquelo hasta nos aburre, hasta acabamos como con mal para nós, porque dicimos, isto non funciona, isto non é así. Bueno, pois que veñamos a Eucaristía precisamente pensando en nós constantemente. O Señor ven aquí, acércase e pensa en cada un de nós profundamente, dicindo, a ver como podo atraela ou atraelo o meu amor, a ver como me axudan a levalo aos demais. Que teñamos esa profunda intención cada vez que rezamos na intimidade co Señor na Eucaristía.